do César Luciano Reieiras, imos recitar unha poesía de Rosalía de Castro titulada Xan. Eleximos esta poesía porque Rosalía fai unha homenaxe á muller traballadora, falando dun home, Xan, e a súa muller, Pepa. A poesía non trata da situación típica da muller e o home, senón que se trata dunha situación excepcional. Xan vai coller leña ao monte, Xan vai compoñer cestos, Xan vai podar as viñas, Xan vai apañar o esterco. E leva o folo ao muíño, e trae o estrume ao cortello, e vai á fonte por auga. E vai á mesa cos nenos, e fai o leito e o caldo. Xa, en fin, é un xa completo. Esa que cada muller lle comiña un polo menos, pero cando buscan Xan, case sempre atopa un Pedro. Pepa, a fasmada Pepa, muller Xan que sabemos, mentre seu home traballa, Ela lava os pés no rego, catalle as pulgas ao gato, peitea os longos cabelos. ten millos de aliños, madura co irmán do crego, e mira se ovos no niño. Botelle molles mataceiros e lambe nata do leite. E si pode bota o neto, ca comadre que agachado traillo embaixo do mantel. Cando Xan pola noite chega a cansa e famento, elas esperan tras mantas e volven dar dille quedo. Por Dios! Non marulles moito, que me estou mesmo morrendo. Pois que tes, miña mulleriña? Que hei de ter? Deitas en nenos, que está máis de min que arreo cano en colelo. E acabas de dar comigo nos terros do cemiterio. Pois, miña Pepa, toma un trago de risol e caquiteño, e durme, miña mulleriña, mentre os meniños deito. Debajo enchen os ollos, e xa ao ver os tal feitos, Mas non temos que entremila e nos con asa nos demos. non hai máis cun atormentado entre me queda o tormento. Pasa río, o teu mai morre un río.
Minguiño, vente. Deuche senón polo domo do dente. Que auga tan limpa, que rica frescura, vente lavar que un primor criatura. Válganos Dios, que se auguiño non houbera, lama este corpo mortal se volvera. Vinde a lavarvos, anda lixininos, a cara primeira, dempois os pinos. Ai que rapaza, ai que mimiña, dempois de lavala parece unha rosa. E este miniño que levo no colo despois de lavalo parece un repolo. Ai que tal cuco, ai que santiño, vemos nos brazos derecho un biquiño. Polliñas de gloria, caniñas de mega, apertando ben corazón de manteiga. Corre, corre, que Antón no te peite, corre derecho unha cunca de leite. Corre, corre, o teu pai, mariquiña, que come cebola con pan e sardiña. Eu ben vin estar o moucho, en riba daquel penedo. Non che teño medo, moucho, moucho, non che teño medo. Unha noite negra, como os pesares que eu teño, noite filla das sombrisas, alas que estenden os medos, hora en que cantan os galos, hora en que xemen os ventos, en que asmeiran, bailan, xuntas co nemo primeiro. Eu ben vin estar o moucho, en riba daquel penedo. Arrepuñadas todas as caras se me puñeron, e os cabelos no curoto foron se erguendo direitos, gotas de sudor corrían, a fío por meio coito, e gritaban como temblan as augas fai vento. Na pía da fonte nova, que sempre está revertendo, aquel moucho alificando, cal se fose no mesmo dedo. Fito a fito que miraba, cos seus ollos rapiñeiros. Chovía se días ten auga, ventaban todos os ventos, ensarampicaba toda a camiñar no mateo. Que o moucho, fita, que me enfera naquel penedo. Mais, acordeime da Virxe, que sempre comigo levo. Resoñei unha Ave María, e cobrando el lobo lento, como os páxaros do mare, nadando paso o regueiro, corro en riba do valado, brinco embaixo do portelo, e dende ali berro entonces, con cantas forzas eu teño. Non che teño medo, moucho, moucho, non che teño medo. Mais o que ben Mas o que ben quixo un día, se a querer ten afición, sempre lle queda unha mágoa dentro do seu corazón. Dóese por igual dos temporeiros que ennegrecen a pel segando trigo na meseta castelá que dos que collen o barco por un transporte transoceánico, casi sempre sen retorno. Aunque a nosa emigración ultramarino tivo máis dun destino, como é ben sabido, Rosalía centra a súa mensaxe en Cuba, porque dende a mesma publicación de Cantares Gallegos manifestouse na illa un eco moi sensible ante os seus versos. Por iso, en 1880, adicará Follas Novas a unha asociación de emigrantes que veña numerada Socia do Norte, levado por un sentimento de gratitude. O libro, quinto deste poemario, titúlase, como é ben sabido, As viudas dos vivos e as viudas dos novos. E comenzamos. Venderon os bois, venderon as vacas, o poto do patio e a manta da cama. Eran o carro e as leiras que tiña, deixaron só e con roupa vestida. María, eu son mozo, venirmo me dado, eu vou por un gusto para verte ganado. Galicia está pobre e a mano me vou, allí as as prendas do meu corazón. Nestes tempos de crise, nestes tempos duros de migración dos nosos xouses, a outras María cobra plena actualidade. Que non queremos levantar con texturas a homenaxe a esta autora tan querida que tenemos. Que ante a alegría que nos transmiten os ritmos caribeños, transmitir a nosa esperanza dun cambio profundo nesta sociedade e o noso desexo de que os novos mutos poden voltar pronto ao seu fogar. Para todos vos, un merengue feliz de Rosalía que non vai dar os nosos compañeros. Gracias.
buscando, no sé.